A Xunta presenta a Estrategia de Inclusión Educativa. O Conselleiro de Educación afirma que grazas a esta iniciativa blindarase o modelo de integración e igualdade que sitúa a Galicia á cabeza de España. Esta mañá, o Conselleiro de Educación, Román Rodríguez, e a Directora Xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández, reuníronse na Cidade da Cultura coas entidades de atención á diversidade para afondar na futura Estrategia de Inclusión Educativa de Galicia. A Xunta fixa como obxectivo avanzar nun sistema educativo máis inclusivo cunhas accións que se recollerán nesta iniciativa que se está ultimando coa comunidade educativa. Galicia leva anos sendo unha referencia en materia de políticas educativas vencelladas coa inclusión e queremos seguir sendo. Temos avanzado moito nos últimos anos, tamén é certo que quedan moitas cousas por facer e seguir mellorando para dar resposta ás necesidades sociales que día a día van surdindo no sistema educativo e por eso estamos ultimando xa unha nova estrategia de educación inclusiva na cual o que queremos é dar resposta pois ás necesidades e ás demandas cada vez máis importantes, crecentes neste ámbito. Román Rodríguez avanzou que o texto incluirá un amplo abano de accións abertas e transversais que abranguen aspectos como a relación dos colectivos de atención á diversidade cos centros, a formación do profesorado ou a formación profesional. Xa tempo cun proceso de escoita activa, moi participativo, con diferentes colectivos, e hoxe queremos ter unha aposta en común con un número en torno a 25 colectivos que xestionan o mundo da inclusión, o mundo da discapacidade, para diseñar estrategias e diseñar accións que posibiliten o que xa é hoxe unha realidade, que Galicia é o sistema educativo do conxunto de España máis equitativo e tamén o máis inclusivo. Son datos que pon encima da mesa o Ministerio e que, por unha parte, son satisfactorios, pero que tamén nos levan a unha reflexión de que non podemos conformarnos e temos que seguir avanzando para lograr pasos a favor da inclusión e a favor da equidade. Referiuse aos efectos positivos do Acordo de Mellora Educativa con accións pioneiras a nivel estatal, que afirma agora están copiando outras comunidades e mesmo o Ministerio, como que os alumnos de necesidades educativas computen por 2 ou por 3 en función do grado de discapacidade á hora de conformar grupos de clase.